María, nos, nos, teus consellos de lectura nunca faltan estos vos contos ilustrados, bonitos, e como sempre decimos, non son pa pequerrechos, non? <laughs> non no, son pa pequerrechos, pero sí é certo que sempre nos gusta ter unha sección dedicada aos nenos porque son os lectores do futuro, hai que empezar desde ben pequenos, non ensinarles o valor dos libros e o interés que poden ter. Neste caso, Elefante Choromicas é un libriño que nos fala mm, da constancia para conseguir o que queremos. E os meus autores din que esa constancia foi o que lles levou a publicálo. Uh -huh. É un conto que naceu para ser contado e cantado, pero que agora ben xa plasmado en papel. Títulase Elefante Choromicas e hai o protagonista que é ese elefante que intenta conseguir as mellores follas para comer das árbores, pero claro, pff, teño moita fame, como podría chegarme as follas? Parecen tan bonitas, sabrosas, pero quedan moi altas. Entón, o que vai facendo é intenta, non? Primeiro coas patas, pero coas patas non dá chegar onde quere, logo coa cola, e lo vai probando. Ese cas con todo ese, ese, ese valor de o que decíamos, non da constancia de intentalo, ata que por fin consigue o que quere. E, como xa che decía, este é un libro que naceu para ser contado e cantado, e entón ao final trae destos códigos QR, que son os que agora... Están de moda. Efectivamente, pois pues, trae un código QR para poder descargar a canción, o conto cantado, e outro código QR pois, que trae imaxes para poder colorear. colorear. Ai, que bonito. Ademais, que temos que nun volumen vale... tres cousas. Temos un conto, un conto ilustrado temos o, a música dese, dese conto e ainda encima podemos facer o noso propio Descargar, conto ou polo menos poñerle os colores que, sí, que nos gusten. Realmente isto xa vedes que está sin cor porque tamén o podes colorear aí, pero se si queres colorear máis vais ás imaxes. Pois as parece unha idea fantástica, de verdade. Vale. Creo que para a imaginación dos máis pequenos e ademais é oír Eh, solo nos falta o gusto, solo nos falta o gusto, o o o do sabor. O resto témolo todo neste pequeno conto. Eh elefante choromicas. choromicas eh non podemos perderlo. De quen é María? Eh a ver, xoglares en viña, porque realmente isto é unha edición de autor, feita. Por eso digo o do valor da perseverancia, porque este conto naceu para ser contado e cantado, pero ao final os propios autores decidiron plasmalo un papel en e encargaron papel. eles de facer Pois veña, unha boa historia dun elefante que ainda encima podemos escoitar, ler, escoitar, ler, ver, escoitar e colorear.